A comunidade biolóxica corresponde a un novo nivel de organización dentro da estrutura que estamos seguindo no programa. Agora estamos, polo tanto, cambiando de parte dentro do programa e a nova parte se corresponde co nivel de ecosistema. O concepto de ecosistema xa o presentamos no primeiro tema e volveremos sobre el ao longo desta segunda parte do temario. A comunidade biolóxica se corresponde con organismos de diferentes especies e podémolo, por exemplo, ver neste vídeo onde temos papagalos de diferentes especies voando xuntos, neste caso a procura dun lugar onde alimentarse da terra e da arxila en concreto que lles provee a estas aves de sustancias para detoxificar o alimento vegetal que consumen habitualmente. A comunidade biolóxica, polo tanto, sería un conxunto de organismos de todo tipo, incluindo, por suposto, plantas, animais, bacterias, fungos, que viven no mesmo ambiente e que forman o que sería a estructura viva do ecosistema. Whittaker definiu a comunidade biolóxica tal cual aparece nesta imaxe e os elementos máis sobresaíntes desas comunidades van ser normalmente os vegetais. De feito que imos definir as comunidades terrestres e imos de dar nome en función dos vegetais predominantes en cada lugar. Obviamente animais e microbios forman tamén parte desas comunidades, pero non imos empregar habitualmente, no caso das comunidades terrestres, os animais ou fungos e bacterias para caracterizar esas comunidades. Empregaremos as plantas, as árbores generalmente. Podemos decir que a comunidade biolóxica é un sinónimo do concepto de biocenose, que sería, polo tanto, a parte viva do ecosistema. Que propiedades teñen as comunidades? Isto é interesante porque falando dun novo nivel de organización biolóxica como é o ecosistema e falando do que sería un nivel de integración neste caso, é dicir, un nivel que sirve de ambiente para os niveis inferiores e ademais sirve como estructura básica dos niveis superiores. Podémonos plantexar que hai unha serie de características que son do propio conxunto da comunidade, que por suposto dependen da acción e da interacción entre as distintas especies que constitúen a comunidade, pero que non podemos analizar se non collemos a comunidade no seu conxunto. Por exemplo, a diversidade de especies. Isto é unha das propiedades que máis ten atraído a atención dos ecólogos nos últimos 70 ou 100 anos, dende que a ecoloxía máis científica se está practicando. E este tema da biodiversidade o imos estudiar con detalle nun tema por separado. Polo tanto, non imos neste tema de agora tratar este asunto. O que sí trataremos será da estrutura de crecemento das comunidades vegetais e por que son como son, ímolo ver a continuación. Tamén falaremos da estacionalidade, moi brevemente, pois a importancia das estacións nas estruturas no funcionamento das comunidades vegetais terrestres. Os límites entre as comunidades, os ecotonos, son outro dos aspectos que imos mencionar e estudiar neste tema, onde remata unha comunidade e empeza outra, e polo tanto se pode producir un ecotono. O concepto de ecotono é un concepto clave dentro deste tema, así que anotádeo porque é un dos conceptos que debedes ser capaces de describir e definir con precisión. A organización funcional será algún dos aspectos que tamén comentaremos na parte final deste tema, como se estruturan as comunidades e como funcionan, e isto basicamente quedará para os temas dedicados ao funcionamento do ecosistema. Empecemos, polo tanto, coa primeira cuestión, a forma e a estrutura de crecemento das plantas e como eso caracteriza as comunidades vegetais. En concreto, o máis estudiado e aquilo que máis chama a atención é a estrutura vertical das plantas. Por que as plantas crecen en altura, as plantas terrestres? E por que cada vez hai máis complexidade nas estruturas destas plantas?
un podería pensar que sería eficiente para as plantas quedarse na superficie do solo, non ter que transportar a auga a elevadas alturas, pero se o vemos dende un punto de vista evolutivo, é lógico pensar que a competencia que se pode producir nese caso, como se representa nesta imaxe, é moi intensa. Estas plantas que vemos na imaxe que crecen na superficie de un charco son do xénero Potamoxeton e as súas follas se dispoñen nunha estrutura bidimensional na superficie da auga. Isto implica que unhas follas poden tapar facilmente a outras, podémoslo ver aquí, algunhas follas están por debaixo de outras, e isto vai determinar que as follas que están por debaixo reciban moita menos luz que as follas que están por arriba. É dicir, a competencia pola luz é moi intensa, así que aquí a selección favorecería calquera planta capaz de elevarse sobre o resto e, polo tanto, escapar desta competencia, que é o que realmente observamos na natureza. Observamos que as plantas tenden a ser altas, en algúns lugares extraordinariamente altas, formando estruturas tridimensionais moi complexas, particularmente nos bosques tropicais húmidos, como este da fotografía, que corresponde a Villavicencio, en Colombia. Imos ver algunhas imaxes de bosques de distintos lugares do mundo para ilustrar este fenómeno. Por exemplo, un bosque tropical húmido de montaña, neste caso na illa de Hainan, en China, con moitas especies de árbores que se poden deducir pola diferente coloración e o diferente aspecto das árbores. En zonas onde a beira dun río é modificada precisamente pola acción erosiva do río, neste caso o río Marañón en Perú, podemos observar dous estratos de vegetación que corresponden a Cecropia, plantas colonizadoras de zonas novas, neste caso o borde do río. Aquí temos un bosque xa moito máis estruturado, moito máis antigo, sempre no borde do río, neste caso do río Amazonas, con árbores a distintas alturas e os xigantes do dosel que poden estar en torno a 50 ou 60 metros de altura. Se nos metemos dentro dun bosque tropical, o que podemos observar é unha imaxe parecida a esta, con claros e oscuros, zonas onde pode chegar a luz solar cando evidentemente non está nublado e chovendo. Isto é un bosque tropical húmido, polo tanto as frecuencias de chuvia son moi elevadas. E temos estructuras complexas como esta que se presenta na imaxe, aínda que se miramos hacia arriba, como nesta fotografía, un bosque tropical seco, observaremos que hai moita competencia pola luz, hai moitas plantas dando sombra unhas a outras. Aquí o podemos ver tamén en imaxes, sempre un bosque tropical seco de los Tuxtlas en México. Outro tipo de bosque tropical seco, en este caso da costa pacífica do Ecuador, na reserva de Lalolor, e aquí vemos pois, un bosque seco no período precisamente seco, onde a maioría das plantas perde as súas follas. Outro exemplo de bosque tropical húmido, neste caso para o Caribe, en Cuba, e aquí temos no continente africano, o Parque Nacional do Monte Elgon en Kenia. Quero mostrar a extraordinaria capacidade das plantas para establecer elementos que perduran moito tempo a escala humana na paisaxe, como pode ser esta árbore xigantesca, un Podocarpus, sempre no Monte Elgon, no Parque Nacional en Kenia, e aquí estou eu indicando o tamaño desta xigantesca estructura vegetal. É tan importante e tan relevante que durante xeneracións os elefantes se achegan aquí para desparasitizarse, rascarse contra o tronco desta árbore, e podemos ver que o seu efecto é evidente na cortiza da árbore. Aquí hai unha ampliación do que sería esa zona. Hasta uns 4 metros, 5 metros de altura onde chegan os elefantes. É, polo tanto, moi importante pensar nestas estructuras tridimensionais das plantas que serán moito máis elaboradas en zonas de altitude baixa que non en zonas de alta elevación como esta do Parque Nacional Aberdare en Kenia, onde, bueno, a fauna é espectacular, ¿no? Como esta águia crestada que podemos ver aquí. Finalmente, unha nova imaxe, pero neste caso para mostrar un bosque tropical húmido do continente australiano, onde as especies dominantes son os eucaliptos, ben coñecidos por nós aquí en Galicia, e temos toda unha serie de plantas que viven debaixo,
como estes fentos arborescentes que poden ter facilmente 4 ou 5 metros de altura e que van formar unha das capas importantes dentro deste bosque. Nun esquema da estratificación vertical dun bosque de zona templada, teríamos polo tanto plantas que están na superficie do solo, que serían as talófitas, plantas herbáceas que apenas alcanzan uns poucos centímetros en altura, plantas arbustivas que poderían estar hasta os 3-4 metros de altura e finalmente as árbores que poden ter alturas bastante variables. É dicir, temos talófitas, herbáceas, arbustos e árbores e ademais epífitas, plantas que crecen sobre outras plantas, como por exemplo os liques nas nosas latitudes, e plantas trepadoras que suben dende abaixo e van chegando ás partes superiores gracias a aproveitar a estrutura doutra especie vegetal. Nos faltaría neste esquema, porque é un bosque de tipo templado, unha liana ou unha especie de liana, que son plantas parecidas ás trepadoras, pero que en lugar de empezar por abaixo e subir, empezan dende arriba polas sementes deixadas polas aves e a partir de aí desenvolven raíces que van ir hacia abaixo e que serían, polo tanto, o característico de bosques tropicais que non atopamos en zonas da nosa latitude. Aínda así, os bosques tropicais son moi complexos e poden ser moi variables. Este é un bosque tropical seco dominado por acacia que ten unha estrutura case horizontal na parte superior da árbore e, polo tanto, non é o típico aspecto dunha árbore tropical. Isto por ser nunha zona bastante seca. Aquí vemos outra zona seca tamén no lago Nakuru, en Kenia, con moitas especies de grandes herbívoros característicos das sabanas africanas onde, bueno, pois por exemplo podemos atopar os xigantes do tipo dos rinocerontes, pero tamén os ñus, as cebras, os búfalos, etc. Os bosques tropicais se caracterizan por ter árbores de grande tamaño cando se trata dun bosque húmido, como estas dúas imaxes que aparecen aquí. E de novo estou eu aí indicando a altura, indicando o tamaño da árbore que está ao meu lado. Fixadevos nas características de métodos que estas árbores desenvolven para facer como contrafortes e ser máis estables ante os ventos dominantes. Ben, a estratificación vertical vista nun esquema para un bosque tropical é un pouco máis complexa da que vimos antes para un bosque de zona templada. E aquí teríamos un estrato básico de plantas herbáceas, basicamente, un estrato de arbustos e dous estratos polo menos de árbores. A cuestión é, isto unha escala de hasta 30 metros, a parte superior do dosel está en torno a 60. Aquí podemos ver unha imaxe dun bosque tropical húmido coa toda a súa complexidade e sobre todo con unha grande cantidade de plantas epífitas. Poderíamos preguntarnos como é posible que se desenvolva este tipo de estructura e como podemos analizar este tipo de estructuras. Hai varias maneiras de aproximarse a este problema. Unha delas é pensar en cales son os factores que poden determinar que a estratificación vertical sexa adaptativa para as distintas árbores que aí están. Nos esperamos que as árbores crezan para asumir a maior cantidade posible de luz. Evidentemente, isto daría lugar a que todas as árbores quixeran ir a cara arriba, como os xigantes do bosque. Pero isto non ocurre así. Deberíamos pensar entón por que isto non ocorre así. John Terborn, no seu libro Diversity and the Tropical Rainforest, que é un libro que vos recomendo que leades, propón que esta estratificación vertical se debe a que hai varias zonas ao longo do dosel onde se maximiza a luz, de tal xeito que as árbores non lles compensa seguir crecendo se non hai máis luz e, polo tanto, quedarían limitadas a unha certa altura en función da forma de crecemento das árbores dominantes. É dicir, a árbore dominante e, sobre todo, o espaciado entre individuos da árbore dominante dá lugar a zonas polas que pode penetrar a luz solar que dá aspectos ou puntos deste gradiente en altura onde tamén hai un gradiente en luz.
E isto depende da forma de crecemento das plantas. Por exemplo, se foran típicamente como os abetos norteños, aquí non hai posibilidade de que se xeneren distintas capas de vegetación por debaixo, pola propia forma das plantas dominantes, mentres que aquí sí sería posible. Teríamos, polo tanto, incluso varios puntos onde a luz sería máxima. Si as árbores dominantes forman este tipo de estrutura, e sobre todo si se concentran moito e deixan pouco espacio para o paso da luz, perdón, teríamos o fenómeno denominado de timidez das copas, ¿no? Que é o que se representa aquí para esta visión dende abaixo de un bosque de Malasia. Aínda que se nos acercamos a unha zona forestal tamén por aquí, podemos ver algo moi parecido. Estos son carballos americanos, Quercus rubra, en Cotorredondo, en Marín. A estratificación vertical das plantas é moi importante dende un punto de vista da diversidade biolóxica asociada. De tal xeito que este esquema, por exemplo, mostra como a distintas alturas deste bosque de coníferas atoparíamos distintas especies de aves e canto máis diverso fora a, a estrutura das plantas, da vegetación, máis diversas son as comunidades de aves. Polo tanto, este efecto que poderíamos chamar da propia estrutura en 3D da vegetación é moi relevante a hora de entender tamén por que certos bosques son moito máis diversos, por exemplo, en aves, que outros bosques. Ten moito que ver coa propia estrutura tridimensional das plantas. Ben, ata de aquí esta breve descripción das comunidades vegetais dende o punto de vista da súa estrutura vertical. Imos falar agora das formas de vida. Que é isto das formas de vida? Aquí vos puxen varios iconos de plantas de distintos mecanismos de crecemento que intentan representar as formas de vida principais das plantas. Cando nos movemos e visitamos bosques en distintos lugares do mundo, normalmente non vamos ser capaces de identificar as especies porque van a ser moi diferentes das que estamos habituados a ver, pero sí podemos identificar formas de vida. Por exemplo, as árbores que caracterizaremos por a súa estrutura e sobre todo pola presenza das zonas ou das xemas que van crecer de ano en ano a unha certa altura sobre o solo. O botánico Raunkier xa en 1934 publicou un magnífico libro sobre as formas de vida das plantas e propuso unha serie de nomes que están aquí á esquerda xunto cos iconos para as distintas para as distintas formas de crecemento das plantas. Esta clasificación ecolóxica das plantas, a clasificación das formas de vida, é moi interesante porque permite comparar bosques de distintas zonas empregando precisamente esas estructuras. Raunkier propuso que as plantas máis visibles, fanerófitas, que faneros quere dicir visible, teñen as súas semas persistentes en talos erectos e poden ser de distintos tipos. Por exemplo, sempre verdes sen protección das semas, sempre verdes con protección das semas, decíduas con protección das semas, típicamente unha árbore caducifolia das nosas latitudes, e algunhas de menos de 2 metros de altura, que serían arbustos. O segundo grupo serían os caméfitos, que teñen as súas semas persistentes en talos rastreiros ou que están moi perto do solo. E estas son os caméfitos de distintos tipos, ¿no? Sufruticosos que producen talos anuais, con talos persistentes rastreiros, con crecemento activo sobre a horizontal, sobre a superficie do solo, e plantas con forma de roseta, ou de, perdón, con forma de coxín, que sería un pouco máis complexo que unha roseta. A roseta sería un hemicriptófito. Criptos quere decir oculto, polo tanto, hemicriptófito é parcialmente oculta. As semas están na superficie do solo, parcialmente ocultas. Algúnas con talos aéreos que portan follas normais, aínda que as follas inferiores estean menos desenvolvidas, as que son parcialmente en roseta basal e as que son claramente en roseta basal, como a que aparece no icono que vos puxen aquí. Seguindo
cara abaixo teríamos os criptófitos, que teñen semas permanentes baixo a terra ou baixo a auga cando son hidrófitos e polo tanto non visibles. Algúnas teñen os xeocriptófitos teñen tubérculos como as patacas ou teñen bulbos ou rizomas para manterse dun ano para outro. Finalmente, teríamos as plantas de ciclo anual, que non permanecen dun ano ao seguinte máis que coma sementes. Son plantas que morren en cada unha das estacións e van producir sementes que quedarán no banco de sementes para xerminar a partir das condicións favorables no ano sucesivo ou en anos sucesivos. Na clasificación de Raunquiae non aparecen os epífitos como tales, que serían plantas que crecen sobre a superficie de outras plantas, pero as incluímos aquí nesta tabela da imaxe. Aquí temos esquemas de como serían precisamente eses tipos de plantas según a clasificación de Raunquiae. Faltarían tamén as lianas, que vos poño aquí un esquema, porque son, como decía antes, as plantas que crecen dende arriba cara abaixo na selva tropical. Imaxes de fanerófitos, bueno, pois as típicas dos árbores, non? Aquí vos puxen unha árbore, a árbore do pan, que é moi chamativa por estes froitos que parecen barras de pan, que crece en Namibia. Un caméfito moi característico e moi interesante, a Welwitschia, que é un grupo de plantas cunha sola especie, moi primitiva. Aquí teño detalles de como son as flores masculinas e como son as flores femininas desta planta, típica de desertos. Os criptófitos non son os eucaliptos que aparecen aquí, senón os fentos do xénero Pteridium, fotografiados neste caso en San Martiño. Aquí temos un exemplo de como sería o brote dun Pteridium aquilinum, un dos fentos máis comuns na nosa terra. E despois teríamos, como decíamos antes, as plantas anuais, os terófitos, que quisen exemplificar con esta belísima planta do deserto de Namibia que lle chaman o Edelweiss do deserto, Helichrysum rosionivum, como vedes aquí, unha planta moi bonita e de unhas dimensións moi pequenas. Decía antes que existen as lianas, aquí teño dúas imaxes, lianas en México, lianas no Parque Nacional do Monte Elgon en Kenia, unha visión dende arriba das lianas. Esta fotografía está tomada aproximadamente a uns 40 metros de altura sobre a superficie do solo e dende abaixo podemos ver as plantas trepadoras, que, como dicía antes, son diferentes das lianas porque estas empezan dende abaixo cara arriba, aínda que aquí hai mistura de lianas e de trepadoras. Finalmente, os epífitos, que son plantas que crecen sobre outras plantas, moitas delas son liques, pero tamén briófitos. Aquí vedes distintos tipos de liques ou de plantas, en este caso non son liques, senón son plantas epifíticas sobre algunhas árbores en Jamaica. Musgos briófitos crecendo como epífitos sobre follas de outras plantas, incluso algas, que podemos ver aquí, de distintos tipos, e musgos tamén. Un moi chamativo este que denominan o carabel do aire, que crece incluso sobre as conducións eléctricas, o cual demostra que non precisa realmente de recursos da árbore sobre a cal está vivindo, senón únicamente un soporte, un lugar onde instalarse. Mais exemplos de epífitos, aquí temos pteridófitos no Parque Nacional do Monte Kenia en Kenia, as fitotelmata, que son as especies de bromeliáceas e afíns que crecen sobre a superficie de árbores en zonas tropicais húmidas e que acumulan grande cantidade de agua no seu interior. Aquí tedes outro exemplo de bromeliáceas en Ecuador, unha visión dunha bromeliaza e da auga acumulada dentro, neste caso en Cuba. Este microhábitat se denomina técnicamente fitotelmata, e quere decir masa de auga atrapada dentro dunha planta. E sirve de medio de reproducción de grande cantidade de organismos, incluindo non só invertebrados, mosquitos, larvas de libélula e outras, senón tamén ras, pequenas lagartos e incluso serpentes. Máis exemplos de fitotelmata en distintas zonas, neste caso no Parque Nacional de Pacaya-Samiria, en Perú, ou na reserva do Tiputini coas epífitos crecendo sobre o dosel da vegetación na
capa máis alta da selva, a uns 45 metros de altura. Existen incluso plantas epizoófitas nas zonas húmidas do bosque tropical. Aquí vos puxen algas sobre o abdome desta libélula que estudiamos hai uns anos na reserva do Tiputín en Ecuador e tedes aquí un artigo que podedes acceder a él, está libre acceso na web mostra, entre outras cousas, as algas crecendo no abdome desta especie, indicando a súa enorme longevidade ou suxerindo que algúns individuos poden vivir moitos meses dentro da selva tropical. A clasificación de Raunquier nos permite, polo tanto, como decía antes, clasificar as plantas de cada bosque en categorías: fanerófitas, caméfitos, hemicriptófitos, cretófitos, terófitos e epífitos, e podemos comparar bosques de distintas zonas do mundo cos histogramas de frecuencia que o que representa aquí porcentaxe de especies de cada tipo en cada tipo de bosque. Así podemos ver, por exemplo, que na zona tropical húmida, os bosques tropicais húmidos, teñen unha enorme dominancia por parte dos fanerófitos, igual que ocurriría, por exemplo, nun bosque de Nova Jersey que temos aquí, pero a diferencia máis grande é que no bosque tropical húmido hai unha grande cantidad de epífitos que, sin embargo, non están crecendo eh, no bosque tropical, no bosque, perdón, templado de Nova Jersey. E poderíamos ver distintas estructuras ou formas de crecemento características de cada tipo de bosque. Temos entón que a clasificación de Raunquier é unha clasificación ecolóxica das formas de crecemento das plantas, moi útil, polo tanto, para as comparacións da estrutura dos bosques de distintas zonas do planeta. Deixamos este argumento e pasamos a falar un pouco da estacionalidade. Pouco imos falar desto porque é un tema de interés, pero non determina máis que cambios das zonas de crecemento, das formas de crecemento das plantas en zonas que son estacionais, polo tanto, especialmente nas zonas temperadas, e o estudio destes cambios estacionais se denomina fenoloxía, que a fenoloxía pois dá, por exemplo, a xermolación das novas follas, tamén a floración e a fructificación, que son fenómenos estacionais nas plantas de zonas temperadas e, como veremos tamén, ou como antes comentaba, nalgúnas zonas de bosques tropicais secos, que teñen un período de sequidade importante. O agromar das follas, os brotes, a saída das novas follas, característico da primavera, se produce nas distintas especies de forma asincrónica, do mesmo xeito que a produción de flores. Aquí temos un esquema do estudio en 2 anos consecutivos da porcentaxe de plantas que teñen flor, o número de plantas con flor de 2 especies do xénero Delphinium e do xénero Hippomopsis, representadas aí polas líneas azuis e vermellas, e que indican que a floración se vai sucedendo, primeiro este ano 75 e este ano 76, primeiro florece o Delphinium, tanto neste ano como neste, e despois florece a Hippomopsis. Hai moi pouco solapamento entre as flores de ambas, é dicir, só uns poucos días ao ano podemos atopar flores das dúas plantas simultaneamente. A razón para isto non é coñecida ou non é establecida completamente, aínda que se ten suxerido que en parte pode ter que ver coa competencia polos polinizadores, é dicir, se o número de polinizadores é limitado, as flores das distintas especies deberían aparecer separadas para poder ter máis éxito á hora de atraer eses polinizadores. No caso da pluviosidade, a estacionalidade en zonas tropicais se establece non tanto pola temperatura, que soe ser bastante homoxénea ao longo do ano, o podemos ver aquí para a temperatura mensual media e a pluviosidade dun bosque tropical húmedo e dun bosque tropical seco nunha zona de Costa Rica. Aquí vemos a temperatura cada mes e aquí podemos observar que é prácticamente a mesma. Non ocurre o mesmo coa pluviosidade, tanto na zona húmida
como na zona seca, hai estacionalidade na pluviosidade. Por exemplo, aquí estes meses chove 200 ou 300 milímetros, pero hai meses de 400 ou 500 milímetros, o doble. E na zona seca, pois hai meses onde non chove prácticamente nada e hai outros meses onde chove entre 300 e 200 milímetros. Esta estacionalidade nas chuvias é o que provoca precisamente a estacionalidade que antes comentaba na caída das follas do bosque tropical seco. Un par de imaxes, aquí vemos outra máis, do bosque tropical seco da reserva La Lolor en Ecuador. Unha enorme cantidade de follas secas no período en que a pluviosidade é mínima ou casi cero. Nun esquema desa estacionalidade podemos ver a o número de especies de árbores que perden as follas en cada momento nun bosque húmedo e nun bosque seco. E no bosque seco pois se pode ver que hai un pico de perda de follas, a maioría das árbores perden as follas durante o período que realmente o bosque está seco. E cando o bosque é húmido, pois entón a maioría das plantas teñen follas disponibles. A estacionalidade, como decía, forma parte do estudio fenolóxico das plantas e é un fenómeno de grande interés, particularmente agora que os cambios nas tendencias das temperaturas globais están facendo que a estacionalidade das plantas se vexa modificada. E ten que ver con eses aspectos da fisioloxía das plantas que mencionamos con relación ao fitocromo e a xestión das luces ou da luz solar e como afecta isto o crecemento das plantas. Ben, este novo apartado do tema vai falar dos límites entre as comunidades. As comunidades biolóxicas, as comunidades vegetais, vanse ver interrompidas por distintos tipos de factores que dan lugar a cambios dunhas comunidades a outras. Poden ser, por exemplo, cambios de tipo edáfico, como esta fotografía que vos poño aquí do Courel, onde temos unha vegetación arbustiva dominando en unha zona que bruscamente deixa de poder crecer por un cambio xeolóxico que mostra zonas de solos moi pouco profundos e totalmente inhóspitas para estas plantas. Así que teríamos unha comunidade vegetal aquí e outra comunidade vegetal aí. Outros aspectos que poden dar lugar a cambios entre as comunidades podría ser, por exemplo, factores de tipo climático. Esta fotografía do Monte Doro en Italia, que ten 828 metros de altura, mostra como a cara norte, que é esta de aquí, ten un bosque caducifolio ben desenvolvido, mentras que a cara sur ten unha zona de maquis, de vegetación mediterránea seca, e hai un cambio bastante brusco entre unhas e outras precisamente cara á metade da montaña. Estes son factores climáticos que dan lugar a límites entre comunidades. Cando as comunidades entran en contacto e algunhas das especies dunha comunidade pasan a outra, diríamos que se produce o que se chama ecotono. Por lo tanto, un ecotono é unha zona xeográfica de contacto entre dúas comunidades biolóxicas na cual existen unha serie de especies pertencentes a ambas comunidades e incluso unha serie de especies que son propias do ecotono. Estes ecotonos poden ser inherentes, permanentes, por exemplo, debidos a eses factores edáficos que antes comentábamos, ou tamén inducidos por catástrofes de todo tipo. Por exemplo, incendios, vulcanismos, asolagamentos ou calquera outra catástrofe que poda destruir a vegetación e producir un cambio dunha comunidade vegetal cara a outra. Os ecotonos inducidos pola actividade humana, por exemplo, son moi visibles na paisaxe, como esta zona de bosques e plantacións cerca de Umeå, en Suecia. Sen ir tan lonxe, podemos ver aquí unha ausencia de ecotono, unha paisaxe dos Ancares, onde o bosque chega exactamente hasta o camiño e a partir de aí non é capaz de sobrevivir, pero non é unha cuestión edáfica nin climática, senón unha presencia da actividade humana. Aquí temos outro exemplo de ausencia de ecotono. Pasamos dunha comunidade acuática a unha comunidade terrestre sin ningún tipo de interacción entre elas debido a que isto é un encoro empregado para a produción de enerxía eléctrica e, polo tanto, o nivel das augas sube e baixa de maneira errática e as plantas son incapaces de adaptarse a ese tipo de fluctuacións producidas pola actividade humana.
Nos normalmente producimos este tipo de cambios bruscos na vegetación, como esta imaxe de un prado e unha serie de zonas de árbores, ou esta outra imaxe de Lugo, onde mostran plantacións de distintas especies de árbores, zonas dedicadas á gandeiría e zonas de mato. Os ecotonos poden ser de distintos tipos. No seu libro Robert Smith, Elements of Ecology, pois fala destes 4 tipos de ecotonos. Bueno, o primeiro non sería un ecotono, sería a ausencia de ecotono. Teríamos a comunidade X e a comunidade Y que non interaccionan entre sí, bruscamente pasamos dunha a outra. E despois se mencionan aqueles casos onde unha das comunidades é capaz de penetrar sobre a outra, ou ao revés, é dicir, aquí teríamos que o bosque entra un pouco na vegetación herbácea e aquí teríamos que a vegetación herbácea e arbustiva entran un pouco no bosque, e incluso aqueles casos onde teríamos a intercalación dos dous tipos de comunidades, dando lugar ao ecotono máis diverso posible. Comentaba antes que nos ecotonos non só hai especies das dúas comunidades presentes, senón que pode haber tamén especies que son exclusivas deses ecotonos. Especies que precisan, como este paseriforme que vemos aquí, precisan establecer os seus territorios no borde dos bosques porque, por cuestións neste caso de comportamento, os machos buscan lugares como este, moi abertos para establecer os seus cantos territoriais, e, sen embargo, as femias procuran facer o niño en zonas un pouco máis interiores do bosque, e o único sitio onde os dous sexos atopan as características ambientais que precisan se dan xusto no borde do bosque, así que non atoparíamos territorios desta especie dentro do bosque, sería unha especie exclusivamente do ecotono. Este é o que se denomina efecto de borde. Ademais do concepto de ecotono que comentaba ao principio como un dos conceptos clave deste tema, é tamén moi importante que entendades este efecto de borde que podemos definir, polo tanto, como o aumento da diversidade biolóxica cando dúas comunidades interaccionan e se produce, polo tanto, a adaptación de certas especies precisamente a vivir nese borde. De tal xeito que temos no borde especies da comunidade A, da comunidade B e especies propias do ecotono aumentando a súa diversidade, o efecto de borde. Cando a nosa actividade provoca cambios no uso do solo, normalmente estos están asociados a unha desaparición dos ecotonos. Este tipo de desaparición de ecotonos ten consecuencias moi relevantes na conservación da biodiversidade e isto se está coñecendo cada vez con máis detalle. As concentracións parcelarias que se teñen feito en Galicia eliminaron moitos ecotonos existentes de maneira tradicional. Moitos casos, ademais, de maneira moi drástica, teñen eliminado bosques en galería, bosques ripícolas, que é un dos peores efectos que pode ter este tipo de actuacións sobre o ambiente. Estas dúas imaxes mostran a Lagoa do Vilar en Corrubedo, unha imaxe de 1989, a outra é de 2001. Podemos ver que cambio brusco se produce no funcionamento da lagoa, que era unha lagoa bastante transparente nos anos 80 e que a partir de entón pois se convertiu nunha lagoa que se está colmatando. Podemos ampliar estas zonas e aquí o vemos, bueno, perdón, na diapositiva anterior puxen que isto foi declarado Parque Natural o 5 de xuño de 1992, o sea que esta declaración como Parque Natural ocorre entre esta imaxe e esta. Visto a parte a cola da lagoa en 1989, se poden observar zonas de cultivo na zona final da lagoa, empregadas aínda entón como proveedoras de materiais para a cabaña gandeira, que xa non están sendo usadas no ano 2001. Podemos ver tamén cambios moi importantes nesta zona e ambos mostran pois unha uniformización da paisaxe en moi poucos anos. Un dos ecotonos de maior relevancia e o que imos dedicarlle uns minutos neste tema
é o ecotono que se establece entre os bosques e as praderías. Os prados, como este que se mostra na figura, son moi utilizados para explotacións de tipo agrogandeiro e normalmente están mantidos pola propia actividade gandeira, que é a que produce ese cambio da vegetación arbórea cara a unha vegetación de tipo herbácea, obviamente pola actividade humana, pero non sempre é así. Hai zonas do planeta onde de maneira natural, é dicir, non intervenido pola nosa actividade, se produce un ecotono entre bosques e prados e estes ecotonos entre bosques e prados poden ocurrir tanto a baixas altitudes como a elevadas altitudes. E imos ver algunhas das características destes ecotonos. A baixas altitudes, isto se produce cando hai cambios bruscos na textura do solo, como vimos antes con os efectos debidos á xeoloxía. Tamén se pode producir se se trata pola topografía do lugar dunha zona que está sometida frecuentemente a inversións térmicas. E tamén pode a baixas altitudes ocurrir un ecotono e ocurre de feito entre bosque e praderías cando estamos en zonas boreais, cando se pasa da taiga cara a tundra, por exemplo. As elevadas altitudes se produce o que nos términos anglosaxóns se denomina a timberline. Esta timberline ten que ver con a liña do bosque, de maneira o límite do bosque sería unha traducción literal desto, e pode ter que ver con efectos da temperatura, tamén, por suposto, co balance de carbono, que está moi asociado á temperatura, é dicir, cando a duración do período invernal é moi elevada, as plantas poden ser incapaces de compensar as perdas que se producen no inverno coas ganancias que se producen na estación de crecemento e iso daría lugar a que as plantas herbáceas dominasen sobre as árbores. Tamén en zonas moi ventosas ou en zonas onde a temporada de neves é tan lunga que non permite o crecemento das propias plantas arbóreas. E tamén se poden producir a elevadas altitudes líneas de bosque, límites do bosque por factores un pouco máis temporais de tipo incendio, presencia de animais ou algún tipo de patóxeno. O límite do bosque aparece a diferentes altitudes dependendo do lugar e, por exemplo, a baixas altitudes, porque 1700 metros non é unha zona de alta montaña, condicións xeográficas limitantes como estas que aparecen aquí, con unha zona moi inestable, dá lugar a que o bosque que está crecendo nas ladeiras non poda seguir hacia arriba. Podemos ampliar a zona e vemos que temos un tipo de vegetación ben diferente na parte superior do que había na parte inferior da montaña. Outra imaxe para ilustrar estes efectos bruscos, neste caso trátase de Campo Catino, na provincia de Frosinone en Italia, e temos tamén unha desaparición do bosque a medida que nos movemos en altitude, que ademais en algunhas zonas é moi evidente, está situado a 1800 metros de altitude, exactamente, corresponde con un punto onde as condicións climáticas xa non favorecen as árbores e si favorecen a vegetación herbácea. E podemos ver como ao carón da montaña o bosque é capaz de subir un pouco máis, precisamente porque as condicións climáticas cambian. Esta ladeira está máis orientada ao norte. Entón, este ecotono entre bosque e praderías, como decía antes, se ve afectado pola temperatura do verán. E aquí podemos ver que se temos unha montaña cerca do mar, o bosque estaría situado máis abaixo, o límite do bosque estaría situado máis abaixo que se esa mesma montaña estuvera na zona do interior. Entón, esta diferencia de bosques que suben máis en montañas do interior con respecto a montañas da costa ten que ver cos efectos da temperatura do verán. Vou deixar isto aquí como unha cuestión para que vos resolvades. Por que o bosque en montañas do interior pode chegar a subir máis que nunha montaña que está cerca da costa? Un quiz para que poidades resolver.
Comentábamos antes tamén os efectos do vento, que sería outra cuestión relevante a hora de determinar se as árbores poden crecer ou non. Aquí temos límites de crecemento que están impostos polo vento nunha zona de coladas volcánicas nos Azores. Mais exemplos, a vegetación pode crecer na base da montaña, pero xa non é capaz de ir máis arriba, aínda que aquí isto está moi modificado pola actividade humana e polo gando introducido. A laurisilva que temos aquí na Illa Terceira era a vegetación dominante destas ladeiras antes da aparición da última colonización humana dos Azores. En zonas de moita altitude, neste caso estamos a falar de Sierra Nevada en Granada, por riba dos 3000 metros de altura, as condicións climáticas xa impiden o crecemento dos bosques. Y en zonas de Sierra Nevada, pero en California, os bosques, neste caso de Pinus murrayana, pois teñen este aspecto cando están nunha zona onde aínda as condicións ambientais son apropiadas. Esta é unha árbore situada a uns 3100 metros de altura, pode chegar a 30 metros de altura a propia árbore. A zona B é unha árbore composta de varios troncos e un arbusto na base que corresponde a un bosque enano oriental na zona de 3230 metros de altitude. E un pouco máis arriba, somente a 3300 metros, xa o piñeiro é incapaz incluso de producir estes vástagos que poden xenerarse a 3200 metros. O sea, 100 metros máis de altura e xa temos únicamente arbustos de aproximadamente 2 metros de alto como máximo, que podemos ver aquí no caso da Sierra Nevada de España, neste caso para Juniperus. Arbustos casi rastreiros de Juniperus crecendo a aproximadamente 3000 metros de altitude. E se subimos un pouco máis, o único que nos quedan son briófitos e herbáceas. En zonas aínda de maior altitude, os bosques alpinos, por exemplo, de Suiza, que podemos ver nesta imaxe ou nesta outra, o límite o ecotono se produce aínda ás veces de maneira brusca por cuestións edáficas, como aquí, e non solo. A 3000 metros de altitude, se estamos nunha zona tropical, aínda temos vegetación arbórea ou arbustiva. Neste caso, isto é para Kenia, e aquí vemos unha imaxe onde o bosque deixa lugar a este arbusto que é o frailejón, a espeletia. Isto está a 3500 metros de altitude. Os frailejones son estas plantas da familia das compostas que dominan por encima de 3500 metros nas montañas do norte de Ecuador. Aquí vemos como poden chegar a ser bastante densas e aquí vemos a formación vegetal dominada precisamente polos frailejones. 4000 metros de altitude. A mesma altitude noutra zona diferente do Ecuador temos arbustos de distintas especies que poden chegar hasta esta altitude. Esa, por suposto, en montaña alta, como esta, a 5000 metros de altitude. Este monte que vemos aí é o Antisana, que ten 5700 metros, pois xa ten neves perpetuas e, polo tanto, incapaz de crecer calquera tipo de vegetación. Sumarizando ou resumindo isto, o que temos que o ecotono entre bosque e praderías no hemisferio norte é bastante variado, hai moitas especies de moitos xéneros que poden formar precisamente as plantas que alcanzan máis altitude nestas montañas do hemisferio norte. Na zona do Ecuador, por exemplo, en América, o xénero Polylepis é unha das últimas árbores que podemos atopar, e no hemisferio sur, pois é típico na zona da Australia, por suposto, que os eucaliptos formen a vegetación do límite do bosque, e nas zonas de Sudamérica, pois teríamos os notofagus. Sen mencionar outros xéneros que evidentemente existen, que non estou mencionando aquí porque son, por exemplo, de África. O límite do bosque
podémoslo, polo tanto, atopar a distintas alturas en función da localidade. Algunhas imaxes para mostrar isto. No Teide, que ten 3.718 metros, os piñeiros pois, están basicamente na base a uns 2.500 metros de altura. O ecotono entre bosques e praderías en zonas circumpolares que comentaba antes, pois aquí as últimas especies que crecen son bétulas, son bidueiros. Aquí se produce un cambio paulatino entre o bosque e a zona de tundra. Aquí podemos ver outro exemplo de ecotono entre bosque e praderías, neste caso con unha presencia de piñeiro silvestre e de bidueiros. E quería poñer un exemplo da relevancia deste tipo de sistemas onde se produce a interrelación entre árbores e vegetación herbácea. Nas zonas do norte de Canadá aparecen lugares onde se pode atopar pois vegetación arbórea, incluso de un porte relativamente alto, que dá sombra e fai que permanentemente o solo estea congelado. Pero a medida que esa árbore se desenvolve e morre, va entrando o sol e incrementando a temperatura do solo, co cual esta especie de lente de xeo que se forma debaixo da sombra da árbore se elimina e polo tanto esa árbore que crecía acaba morrendo e dando lugar a un ciclo de perpetua auto sustitución da especie por individuos da mesma especie crecendo no mesmo lugar. Bueno, rematamos entón este tema con uns minutos dedicados ao concepto de bioma. As grandes formacións vegetais do mundo se denominan biomas. Hai clasificacións dos biomas que podedes atopar en moitos dos libros de texto de ecoloxía, en particular dos libros de ecoloxía forestal, pero non solo. Aquí vos superpoño frente a esta imaxe do maquis, da maquia mediterránea en Italia, unha característica vegetación das zonas mediterráneas, vos superpoño algúns dos grandes biomas do mundo que aparecen aquí representados neste mapa. Os principais biomas, como vos digo, se poden subdividir ademais en subbiomas. Nesta tabela aparece unha lista dos principais tipos de ecosistemas e biomas da biosfera, incluindo non só os biomas terrestres, senón tamén os de auga doce e os mariños. Nós teríamos no noso punto de vista, pois como maior interés nos biomas terrestres e nos biomas domesticados terrestres. E, dende o punto de vista local, o que deberíamos ter aquí serían bosques temperados, deciduos e plantacións e sistemas agroforestais. O bosque é un concepto de tipo integrativo que quero resaltar que é moito máis complexo que unha simple acumulación de árbores. Nun bosque se van dar lugar unha serie de interaccións entre os organismos, por exemplo, a simbiose que hai entre os alnus e os actinomicete do xénero Franquia, que dá lugar á súa capacidade de sintetizar nitróxeno, de fixar nitróxeno na atmósfera e transformalo en algo utilizable pola planta, que cando estes coleópteros do xénero Ártica comen as follas da planta, pois se van a alimentar e van obter este nitróxeno gracias a esta simbiose entre o alnus e a franquia. Ademais, o efecto do herbivorismo é unha disminución dos recursos para a planta, a cual pode, ademais, verse afectada na súa capacidade de fixar nitróxeno atmosférico. O que temos como resposta por parte da planta é unha disminución do contido de nitróxeno foliar cando se ve moi seriamente atacada polos herbívoros e isto dá lugar a un cambio na taxa de fotosíntese. É dicir, aquí só puxen algunhas das interaccións que se van dar lugar entre únicamente tres dos elementos deste sistema que é un bosque, neste caso un bosque en galería, un bosque dunha zona húmida, para resaltar precisamente esa relevancia de ter presente que un bosque é moito máis que unha acumulación de árbores.
Os principais tipos de bosque do mundo aparecen nesta lista nunha tabela moi simple, moi simplificada, quero decir, onde temos a maioría dos grandes sistemas forestais do mundo. No noso caso, estaríamos neste grupo de bosques deciduos caducifolios con ou sin plantas sempre verdes. Estamos no centro prácticamente da distribución do xénero Quercus que temos aquí neste mapa. Podemos ver aquí, polo tanto, que o xénero Quercus, que é característico de toda Eurasia, pero tamén de América, da zona central, incluso de Asia tropical, e que dá lugar a este tipo de paisaxes onde os predominantes son os carballos. Nesta imaxe en concreto de avión o que predomina son as sobreiras, pero aquí hai tres especies de Quercus crecendo conxuntamente. Rematamos última diapositiva, casi última, bosques de Galicia, e aquí tedes unha lista dos bosques de Galicia según as categorías que aparecen no Real Decreto 1997 de 1995, que é a traslación da Directiva Hábitats a legislación galega e española neste caso, e aquí temos os bosques da Europa temperada, bosques que podemos atopar en Galicia de distintos tipos, bosques de tipo, polo tanto, atlántico, basicamente, onde predominan os quercus, pero tamén os ameneiros, os fráxinos, incluso os teixos. Temos tamén bosques mediterráneos caducifolios. As nosas carballeiras son un tipo de hábitat característico de Europa, identificados como tal, carballeiras galaico-portuguesas con Quercus robur e Quercus pyrenaica. Serían o código da Directiva Hábitats 9230, os bosques de castaña sativa, de castiñeiro. Tamén temos bosques esclerófilos mediterráneos, onde o que predomina é a sobreira ou a enciña, aínda que estes son bastante máis raros dende un punto de vista da súa distribución en Galicia. E temos tamén bosques de coníferas de montaña, onde o predominante sería o teixo. Destes nos quedan moi poucas exemplos en Galicia, pero son exemplos de un grande interés botánico e ecolóxico. A lista de bosques que aparece aquí pois é a que corresponde, como digo, a Directiva Hábitats. Emprega, entre outras cousas, estas terminoloxías de tipo fitosociolóxico que puxen aquí en azul claro e que corresponde coas categorías que aparecen tal cual mencionadas na Directiva Hábitats. Por iso a fitosocioloxía está incluída nesa directiva, aínda que dende moitos puntos de vista e moitos ecólogos pois consideramos que esta forma de caracterizar as comunidades mediante esta hipertaxonomía de comunidades vegetais non parece responder demasiado á realidade das propias comunidades. De calquera xeito, está na directiva e polo tanto debemos coñecer polo menos o significado de estes nomes. Rematamos, polo tanto, con esta lección que foi un pouco lunga e densa, de casi unha hora de duración, e o próximo tema se dedicará precisamente a cuestións de biodiversidade.